Outro ano máis, a veciñanza da Rúa da Torre de Guillán sofre as consecuencias das intensas choivas. O problema dase dende que comezaron as obras dun viñedo na parte superior das vivendas, nunha zona na que antes era monte. Agora, a auga baixa sen control, inundando casas e rúas e poñendo en risco o tránsito dos peóns. O que non podemos estar así todos os días. O outro día caeron dúas mulleres aquí, non había que nas levantara. Porque se ves do médico andando, xente que non hai autobús, ven andando, e quere pasar e non pode, a xente métese por onde vai a pasar. E caes, pero é diario, é diario. Eu a veces cando chove moito levanto, me mirejome, mi madriña, isto é horrible. Porque me entra todo o barro por a rambla para baixo. E temos que estar todos os días a limpiar, porque este o levamos para a casa. As intensas choivas deixan nesta zona muros derrubados, casas inundadas e rúas embarradas en mal estado. Isto todo co barro da plantación e con agua, que non se pode nin pasar andando, e cada vez os coches que pasan teñen que pasar máis despacio e tamén se enchen todos de barro. Chea de barro, e aparte deso, eu teño un muro de contención na parte de abaixo, e cedeume da enxurrada que me iba porque me chegou ao medio da finca. Este xa ves o que pasa, salen hasta polo muro, xa lle tiraron 2 veces o muro. A veciñanza descoñece quen ten a culpa se o propietario Augas de Galicia ou mesmo o Concello, pero piden solucións urxentes. E Augas de Galicia ten que velar, porque se eu teño unha norma para tratar o río, teño que deixar X metros do río, como esta señora cando se derrou, ou outro, os demais igual. Botolle culpa a quen fixo ese viñedo. Quedaron de facer un muro de contención nesa zanja e aí non fixeron nada. Eu non sei quen ten a culpa. Se a ten o ayuntamiento, se o ten a xunta, se quen o ten. Pero isto non se debe permitir. A veciñanza reunirase o sábado co propietario do terreo para exixirlle novas medidas, xa que a gabea construída non é suficiente para frear a auga. Ademais, tamén piden a Augas de Galicia que actúe para evitar que as tromas de auga afecten ao río e aos 2 manantiais que se atopan na zona.